¿Qué estaré yo pensando? ¿En qué pensamos en la sanidad? Pero bueno, tenía eso y a mí no sé. Bueno. Todo se vai, todo cae, todo termina, dixo o presidente Fraga cando me entregou o testemuño no 2006. Eu quixera engadir que todo permanece. Está na convivencia democrática que hoxe compartimos. Está na Galicia que recuperou décadas, concello a concello, parroquia a parroquia, cidadán a cidadán, con el como a presidente. Está nos seus compañeiros de partido que hoxe temos a responsabilidade de gobernar en Galicia e en España e que queremos facelo co mesmo sacrificio, coa mesma determinación e co mesmo entusiasmo que el practicou. Está no sentimento de miles de galegas e de miles de galegos de varias xeracións. Está e permanecerá. O sentido que guiou día a día a vida de don Manuel Fraga foi o compromiso co seu país e a súa vida ten tido todo o sentido. Galicia e España. Descanse en paz, presidente Fraga.